Avanzar no compromiso para nenas, nenas e adolescentes vivan e participen nun contorno libre de violencia. Hoxe en todo o día o mundo e en España os nenos, nenas e adolescentes están a sufrir actos de violencia en todas as etapas da súa infancia e nos contornos máis cotiás e en moitas veces a mans de persoas de confianza ou que teñen o deber de educalos, crialos e protexelos. Así, un por un, foi desfilando a rapazada de sexto de primaria do Colexio Julia Becerra Malvar para dar lectura a un manifesto polo Día da Infancia, unha xornada que se celebra cada 20 de novembro para conmemorar que as Nacións Unidas aprobou en 1959 a Declaración dos Dereitos do Neno e a Nena. Aquí, neste centro escolar ribadumiense, sumáronse a esta xornada con múltiples actividades. Ademais desta lectura en grupo, a rapazada asistiu a un taller didáctico-científico. Nos o que traballamos sobre todo é co temas dos dereitos, que teñen dereito a xogar, teñen dereito a unha educación, e como dixen antes, o Día do Neno debería ser todos os días do ano, que estas actividades son para eles, son para eles, para traballar con eles. O Concello de Ribadumia colabora co centro na organización destas actividades. Esta mañá visitou o Julia Becerra Malvar o alcalde xunto con parte do seu equipo de goberno. David Castro dirixiuse á rapazada para explicarlles a importancia de reivindicar os seus dereitos aquí e no resto do planeta. Nós como administración local, como Concello, creo estamos a traballar no día a día para que, pues, todos os nenos sexan o máis felices posibles, pero tamén de alguma maneira que reivindiquen, pues, os seus dereitos que tamén os teñen e, polo tanto, pois hoxe é un día de poñer en valor precisamente a toda a sociedade do mundo, pero nós en particular no Concello de Ribadumia. A xornada incluiu tamén o pendurado de lazos azuis por parte de toda a rapazada. Cada un deles atou o seu distintivo como unha forma de lembrar que todos os nenos e nenas deberían poder gozar dos seus dereitos. Para rematar, todos xuntos fixeron esta foto de familia como mostra de que en Ribadumia a rapazada está moi unida na defensa dunha infancia feliz.